Inicial, haberá moitas e máis detalles da de festa da reconquista. Falará primeiro Pepe Fumega, despois falarei eu como alcalde. Pepe, presidente da Asociación Vecinal de Cascovello. Gracias, alcalde. Pois, eh, bueno, un ano máis, é un enorme orgullo para esta Asociación Veciñal e Cultural de Cascovello poder organizar un ano máis esta festa histórica, tan arraigada xa na veciñanza, e na cidadanía de Vigo, que comenzaron alá polo ano 1994 un puñado de veciños do casco vello e que hoxe, na que hoxe participan xa máis de 600 persoas. Esta é, portanto, a 27ª edición que, como todos saben, xa ten a calificación de festa de interese turístico nacional. Dende a Asociación Vecinal e Cultural Cascobello de Vigo, queremos agradecer ao Concello, De Vigo apoio e financiación como principal patrocinador da festa da reconquista da vila de Vigo. Como saben, a festa comemora a toma dos franceses en 1809, feito que as veciñas e veciños do casco vello representamos nun obra teatral que dará comeza a festa eh, no berbés. E eh, a posterior reconquista pola veciñanza nun alzamento popular, eh, que todos saben o 28 de marzo o mando de militares como Pablo Morillo, Cachamuíña, etc., e que tamén representaremos para o remate da festa na Porta do Sol, co asalto á Porta da Gamboa, típico, e a expulsión dos franceses nun barco non náutico. Desta forma, Vigo converteuse na primeira cidade europea que derrotou os exércitos de Napoleón. Por iso, no ano 1810, o rei Fernando VII, otorgoulle o título de cidade fiel, leal e valerosa. Baseándonos nestes feitos históricos, as veciñas e veciños do casco vello, organizamos unha festa de, feito, de seito lúdico e autoorganizado, creando un escenario que recrea, revive e divulga aqueles históricos acontecimentos. Aquí quero determe un anaco para pedir a toda a xente que participe na festa que veña vestida de época na que suceden os feitos, 1809 porque bueno, non se trata de vir disfrazados como se fose carnaval. Queremos, eh, pretendemos, que a xente eh, trate de vestirse coa roupa adecuada para esa época. A asociación facilita información sobre os traxes e todo o que sea necesario para isto. Desta forma, tamén se pretende dar cohesión e sentimento de veciñanza, de veciñanza ao barrio histórico de Vigo e, por suposto, traer visitantes e obter un retorno económico para a hostelería, comercio e así como os artesans que acoden ao mercado que organizamos nada máis. Bueno, moitas gracias a, a presidente da asociación veciñal, a Pepe Fumega, por esta, esta presentación maravillosamente ben feita, por certo. E quero decir que aquí con nos, que non están aquí, está Fiza Xeitos, que é o secretario de, da asociación veciñal, está Xerardo eh, Feijó, que é o vocal de cultura, e está Xosé Manuel Veiga, ademais de, de Ángel Rivas que é o concelleiro de festas especiales. Bueno, a festa da Reconquista é unha festa moi singular, con características propias. É unha gran movilización de tradición e é unha gran movilización cultural. E é unha gran movilización lúdica. Ten todos aqueles aditamentos necesarios para, para facer un, unha gran rememoración. E en unha forma eh, moi tradicional, eh, eh, que, que son eh, as festas que se constituyen en, en, en unha especie de xuntanza simplemente polo feito de rememorar e de estar xuntos. Na festa non hai actuacións de imensos e grandes grupos musicales que atronan no territorio, non. Hai outra cousa máis importante aínda. Hai a identidade cultural. Hai a tradición, hai a forma de ver a cidade, hai a forma de ver todo o casco bello, de poñelo en, en valor, con os feitos tradicionales que van sucedendo e que, e que forman a, a, a o nervio e a columna vertebral da festa. Primeiro, é unha romería. É unha romería urbana. É a máis importante romería urbana que houve nunca en Galicia. Pero unha romería urbana que se vai desenvolvendo con, como moi ben nos decía Pepe Fumega, con unha dimensión teatral-cultural de rememoración maravillosamente ben tratada maravillosa, porque os actores eh, e as actrices e que son xente non profesional pero fan unhas rememoraciones fantásticas a forma de participar activamente vestidos de época lle dá un, unha enorme fortaleza a representación e mesmo os que estamos ali como público e actuamos de, de forma global vestidos de época que non é ir disfrazados é ir vestidos de época que é unha magnífica tradición pois contribuyen a, ao conxunto de, de, de festividade. No? Despois, este ano cobra un corpo especial porque vai a ter lugar entre o 25 de marzo e o 2 de abril. Por tanto, unha festa de duración, festa no sentido tradicional, é unha romería que vai tendo desenvolvimentos distintos en diferentes momentos porque efectivamente históricamente foi en diferentes momentos ao longo dun tempo breve porque foron uns días, e o que fai a festa moi ben dirixida en esta en, en esta linea, é ir trazando os diferentes escenarios, os diferentes hitos que hubo en aquel proceso de levantamento popular apoiado polos exércitos, pero contra nada menos que os exércitos do imbatido Napoleón. E isto lle dá un gran mérito a festa e a cidade. Así, o 25 de marzo, eh, invasión por parte dos franceses e destitución da de alcalde, entonces no Berbés. Eh, a partir de aí, o 30 de marzo, a reconquistiña na Porta do Sol, e o domingo 2 de abril, eh, se expulsa os exércitos de Napoleón. Me gusta máis chamarlle exércitos de Napoleón, porque... Non estou moi seguro de que fora aquela unha dimensión francesa. Foi unha dimensión 200 anos atrás, porque a nosa amistade con Francia e tal, que a maior industria deste territorio, pois é de matriz francesa. E, por tanto, tempos superados. Pero na tradición cooperamos todos e de forma extraordinaria. Hai un cartel que, como sempre, son carteles brillantes e acertades maravillosamente ben, porque é un cartel que, que enfatiza o xeito de levantamento popular con unha dosis importante de do humor e, por tanto, moi ben conseguido, moi ben trazado de, de Andrés eh, Mejide. Eh, bueno, eh, nos, nos aportamos unha cifra significativa, 120.000 euros, pero non é momento de rememorar as cifras. Eu creo que o máis importante é a cooperación que temos conxuntamente. E que, ao final, nos facemos un aglomerado de voluntade, e de vocación de ir trazando esta grande festa. Unha romería así xa lle gustaría tela a calqueira ciudad de Europa. Xa lle gustaría. Até en Vigo. Até o cascovecho. E... Eh, eh, mira, ser, ser un, unha festa de, de interés turístico nacional, e a minha ministra me entregou a, nom a nominación, é eh, unha parte tan importante porque eh, eh, acredita a enorme calidade da festa, pero a festa é a gran movilización popular. A festa é pasalo ben, e é disfrutar. E disfrutamos de tal forma que a festa cada vez vai collendo máis corpo, máis forma, en unha enorme dimensión musical de grupos que van actuando intermitentemente de forma casi casi que caótica porque a festa ten unha característica esencial. É unha festa caótica con unha fantástica organización. E isto casi imposible de conseguir, porque ali andamos, por todas partes, facendo de todo, de forma mezclada e aparentemente caótica, pero, sin embargo, con unha gran organización pola que vos quero felicitar porque é moi difícil de conseguir. É unha aglomeración tan importante, todo sucede con tranquilidade, con sosiego, en, con pacificación total, e é unha festa na que, bueno, pois hai unhas cañitas polo medio, todo funciona extraordinariamente ben. Bueno, pois, eh, agora tamén hai que darlle publicidade ao feito de que, de que eh, eh nos cedemos o espacio público e a asociación abre un plazo que legalmente así, e ten que ser legalmente así, que comeza o próximo lunes 23 de, de, de xaneiro eh, hasta o 20 de febreiro para solicitar os espacios para estar ali situados. O tendré, o tendrá a Asociación Cascobello na súa páxina web o tendremos o Concello na páxina web, porque este é un procedimento e un proceso transparente. E aí me gusta moito enfatizarlo. Todo aquel que quera estar e ter ali un posto, solicita, a asociación ve as ventaxas de cada un das solicitudes e toma a decisión de forma correcta. Bueno, por hoxe nos vamos a quedar aquí, pero xa seguiremos contando, vos quero felicitar, eh, a verdad é que isto é fantástico. Isto é fantástico. Este cartel é un cartel propio de, de, de un xenio do cómic. E o cómic é unha gran eh, estrutura literario, artística e cultural e está maravillosamente ben eh, salvado e colocado. É a Reconquista da Vila de Vigo en 1809. Parabéns e seguimos trazando a festa. Moitas gracias.